O ano da fundación fundouse en agosto deste ano pasado ainda, a de fundación é moi reciente. O nombre ven polo do Val dos Corzos, é unha zona que hai aquí cerca de San Román, que unha das fundadoras, a abuela, iba moito con ela a Carvacas cando era pequena para ali, e era un sitio que lle gustaba moito. E propuxo o nombre, se era unha cousa simbólica, tampouco nadie tiña outra proposta mellor entonces, pois é por eso. De dinamizar un pouco, a ver, facer algún tipo de evento aquí en Cervantes porque non hai prácticamente nada. O primeiro que fixemos, ese un pouco tal, foi un agosto, que fixemos en noviembre. Foi para ser o primeiro, dixemos, vamos pagar unha novatada e que non vai aparecer ni no tato. E o caso é que empezou a vir xente, e despois, bueno, organizamos tamén un curso de pilates, que tamén de 25 personas, que xa era o máximo que nos puxera a chica que viña a dar, que tamén dixo, bueno, para empezar, fan falta 10 de mínimo, dixo, bueno, vou xuntar 10, a ver onde os xunto. Sí, non moi ben, ten moi boa aceptación. E despois, a ver, agora queremos facer tamén, bueno, eventos típicos, queremos facer para obra unha foliada, queremos facer a festa do Entroido, recuperar cousas que se facían antes, que por alguna razón deixaron de facerse. A broma somos 115, me parece. Entonces, claro, para poñer todos de acordo xa empeza a ser complicado. Sí, é que a maioría somos ou xente nova que non está aquí pero ben, e despois hai outra parte que sí, que son xente maior, que son de por aquí, pero bueno, normalmente cando se fai un evento e poden vir, veñen. Hai xente de Zaragoza que ven a Adrede un fin de semana para o día de agosto, sin ir máis lejos. Veñen a Adrede para un día. A ver, a xente nova quereche festas e tal. A xente máis maior tamén, pero a mellor noutro sentido. A mellor a xente nova ou quere unha excursión a un sitio determinado que a xente maior non quere. É cuestión de ir trampeando un pouco, de ir tocando, pois, oi, un día tocaralle o que queren un sector e outro día tocaralle a outro. Non, e a verdade que dá gusto porque realmente é como se tuveran ilusión polo funcionamiento, porque funcionara ben e me implícanse e dicen, que che faga falta, se podo fazer tal, pois... Non hai ningún tipo de cerrazón nese sentido. Desde cando eu era pequeno, que xa non é que houbera unha oferta extraordinaria de cousas, pero bueno, sí, baixou moito. O agosto que fixemos, por exemplo, este ano había 15 anos que non se facía. E antes facíase todos os anos. Por que se parou de facer? Notase de ano en ano, notase que baixa moito. E ainda en veciños de por aquí da zona. A mellor hai pueblos que non hai moito que había xente, non había moita xente, pero a mellor eran 10 veciños, agora quedan 2 ou 3. Que nos quedaramos poucos, poucos. 1, 2, se me apuras, non hai demais. 2 ou 3, como moito,